Pasas. Que teña palabra. Que eu non sei que dicir nestes casos. Que me sacou tan guapo que é mentira de case todo o que dixo. Moitas veces penso na fortuna que tiven eu, porque a verdade é que tiven sorte prácticamente en toda a miña vida, que non tive ningún problema para atobar traballo. Dicir, cando acabei a miña... Bueno, primeiro, quería estudiar filoloxía. Xustamente o ano que eu empecé a estudiar filoloxía, creouse aquí a facultade, a sección de románicas de filosofía e letras. Entón xa puiden enganchar aquí. Tiven a sorte de que entre os profesores apareceu Constantino García. Logo, non tiven prácticamente que facer esforzo ningún por atopar un traballo. Estaba cas vacas alá na Fonsagrada, chegou un telegrama de Constantino: vente que tes que empezar a ensinar gramática histórica do español e dialectoloxía española. Foronme chamar á casa. E logo, unha vez que xa me metín ali dentro da facultade, todo veu prácticamente rodado. É dicir, o curso sonoro foi primeiro pasar a adxunto, despois pasar a... daquela non había o de titular, había unhas cousas que se chamaban adxuntos daqui. Bueno, opositei, fun ganando e fun atopando un traballo sin buscalo. E logo atopei un traballo que me gustou. Todo iso canto fíxeno porque me gustaba. Quere dicir que non, para min o traballo non é traballo. É dicir, o traballo ven dunha palabra latina que é tripalium, que era unha especie de tortura que eles facían á xente. Pois para min o traballo foi un placer toda a vida. Bueno, así, a altura desta miña vida, xa miro un para atrás e teño algunha mala conciencia, por exemplo, que sei que o meu talento é limitado. Eu non son nin Coromines, nin Menéndez Pidal, nin Mayer Ripke, pero algo de talento deume Deus, como aquilo da parábola dos talentos. Sei que non nos souben aproveitar o ben que debera, non? Debín optimizar un pouco a miña... o traballo que debía de facer. Podía ter feito máis do que teño feito, e podía ter, ao mellor, abandonado algunhas cousas nas que me metín e terme dedicado máis intensivamente a outras. E logo tamén agora, no remate da miña vida, miro para atrás, moitas veces fago unha pregunta: se valeu para algo todo canto fixen en toda a vida. Bueno, é unha amargura que ven, supoño que é culpa da idade. Teño 82 anos agora e miro un para atrás. Aquelas ilusións que tiña cando tiña 20 anos, quen tuvera 20 anos, dicía a cantilla de Guillermo Rojo. Pois, bueno, intentei facer país á miña maneira. Non sei, o que hai de verdad, o que dixo Paco agora. Eu creo que houve moitísima outra xente que fixo moito máis país do que fixen eu. Non teño máis que dicir. Teño que lle agradecer de todas maneiras a laudatio que fixo de min, aínda que me recoñezo pouco nese retrato que fixo tan mellorado, tan... Ben, agradezo moito que... non me gustan moito os homenaxes porque ademais teño que falar despois de... Entón, pois, pero de todas maneiras non me queda máis remedio que facer un agradecemento aos que pensastes en min como merecente deste agasallo deste 20 aniversario. Quizais o feito de que me dedicase ao cancioneiro e que este ano sexa o das cantareiras e tal, pois e non houbese outro mellor que a min, pois xustificou a vosa escolla. Así que nada, moitísimas gracias e nada máis.